Brais, como ya levamos dito a todos, felicidades a todo o equipo polo gran inicio de Liga que está enganchando a todo o pueblo. Como te sientes ti a nivel individual? Moi buenas, bueno, nada, a nivel individual, pois axudando como sempre podo o equipo. É certo que, bueno, este ano respetaronme moito as lesións e, bueno, ahora mismo pois collendo ritmo, collendo confianza e bueno, axudando, xa che digo, en todo o que poida. Xa falando un pouquiño, vamos facer un balance destas 9 xornadas. A verdade é que hubo un inicio de Liga histórico para o club. Como valoras ti, tras 9 xornadas, todo o sucedido? Pois valoro de unha maneira positivísima, me refiero, non ninguén contaba con este inicio tan bo, para ser sincero, pero bueno, dado que estamos aí e nos atopamos nesta situación, pois intentar aproveitala e alargala o máis rápido posible e intentar estar arriba. Xa poñéndonos un pouco en situación, como te ves ti e como ves o equipo co encontro o domingo versus o Racing Villavés? Bueno, pois, como ben comentábamos antes, o equipo vexo ben, sempre o vin ben, estamos a un nivel bastante bo, que con balón, sin balón, considero que estamos a un nivel moi alto, pero bueno, é unha salida complicada, un equipo que está feito tamén para quedar arriba e bueno, intentar apretar e intentar sacar os 3 puntos dali para seguir unha semana máis líderes. Agora queremos que nos comentes como te encontras ti vendo o Municipal cheo domingo tras domingo. Sabemos que é algo moi complicado, pero a verdade é que polo habedes gañado encontro tras encontro. Para min é un orgullo. A min, sinceramente, nunca vin ao Municipal tan cheo como este. Para min o partido que foi este último con Noia foi impresionante a xente que había bueno, xa quedou claro que a xente iba a apostar polo equipo, que se iba a volcar e nós pois tamén lle estamos axudando e estamos respondendo e bueno, eu creo que iso tamén nos motiva a vir cada domingo. E para o vestuario, xa che digo, para nós son moi importantes que veñan, que nos apoyen e bueno, unha satisfacción moi grande.